Bueno, nada, pues damos a benvida por acompañarnos este ano nas jornadas. Se decía que presentar hoxe aquí en Foz é pouco complicado. Todos saben que seres igual que a mí, pero bueno, se todo me vou a ler uns cuantos datos por se alguén anda un pelín despistado, non? E decía de agradecer que esteñades por aquí porque bueno, as propostas artísticas se non hai público, pois a verdade teñen moi pouco sentido. Comentaba yo xe fai unha amiguinha que onte foi ver a última película de Almodóvar a Ribadeo e estaba no solo na sala. Era a última sesión, ás 11 da noite, non? Pero a verdade que deu-me bastante que pensar, un pouco triste. Bueno, pois esta muller xa sabedes que é unha das activistas máis importantes do país, das máis creativas, tamén das máis polifacéticas, e va de saber. Bueno, no mundo da música é unha referencia fundamental, o sea, non hai unha dúbida. Iniciase co grupo folk Souteira, grabou con eles 3 discos entre o 95 e o ano 2000, máis ou menos. Aparte deso, pois tamén sabedes que tuvo moitas colaboracións con grupos de rock como Xenreira, Nenos da Revolta, Matraca Perversa. Este último grupo, pois probablemente non vos soe moito, porque é a xente nova, como vedes, pero seguro que vos soe moito unha das cancións porque foi unha das sintonías dun programa da Radio Galega durante varios anos. Bueno, e ademais no seu repertorio pois incluye música ska, electrónica, latina, boleros, en fin, que é un todo carrero. Bueno, hai tamén outras actividades importantísimas no seu que facer, sobre todo a creación do Conservatorio de Música Folk, que empezou en la línea, posteriormente se foi a Santiago de Compostela, non? Aí naceron, bueno, pois importantes proxectos como de Marful, Nordestinas, Electric Ensemble, bueno, en fin, en todo elas tuvo moito que ver aquí a nosa vecina. Entre estes proxectos de Marful, pois, que no 2010, pois digamos que xunto con Marco Ortega, Pedro Pascual e Pablo, pois fixeron un primeiro disco que foi en aquel momento galardonado como o mellor disco do ano. E, bueno, é un disco que é unha referencia para a música contemporánea, está reconhecido por todo o mundo. Tamén ten outro tipo de experiencias artísticas moi importantes, moito máis intimistas, como a que tuvo con Fred Martins, que é un brasileiro compositor e cantante que vivo por aquí un par de anos, e co que grabou un disco moi bonito, que a mí non me gusta. Tamén como ten, bueno, pois moitas interferencias non só coa música, tamén coa plástica, tamén coa literatura. No 2010 tamén publicou Noite en Paradís, que recolle poemas, cancións e tamén fotografías da súa autoría. Relacionado tamén coa plástica, pois tamén ten colaboracións con moitísimos artistas, entre os que teño a honra de incluirme. Juntos fixemos un proxecto para o Museo de Lugo que va sobre Palestina e ela fixo a música, e tamén varias performas con Marina Estor, e logo unha que acaba de estrear fai poucos días sobre os de Castro. No noso entorno, bueno, tamén xa sabedes que forma parte de todos os proxectos o Corda Mariña, Erika Astoluxía, Comuna do Arruzo, que é o que nos vai presentar hoxe, e está preparando alguna outra performance, aparte de compartirse escenarios con a prensa, xa sabedes todos, con Martirio, Xia Senge, Carmen París, e tamén un disco moi importante que volve a tocar o jazz, como no caso de Nordestinas, en este caso con Pablo Castaño Cuarte, que non sei moi ben se se presentou xa ou non. Este jueves en Santiago. Pois con estas pinceladas, pois xa deixamos era, que é o que ten que contarnos algo interesante, e tamén presentarnos a Abel Pérez, que é o editor de esta maravilla. E, bueno, con todo isto, pois, gracias a vos.
Bueno, muchas gracias. Bueno, después de escuchar ya presentando Xea, cada vez me reafirmo más en que yo quise ser artista, pero lo máximo que puedo llegar a ser editor. Es decir, que si fago ese traballo mínimamente decente, pues xa é un logro, ¿no? El traballo bueno, para mí, el primer traballo que editamos, ¿no? Con unha productora que empezou a funcionar fai escasamente un ano e pico, y bueno, estamos asentados en Leo Navia, porque ahora Oxía pues, está vivindo tamén entre ali e aquí, y bueno, que nos une pues, un montón de cosas, ¿no? Eu viño tamén de ámbitos asociativos culturales desde fai moitos anos, de proxectos moi rupestres a nivel local, pero con unha implicación pues, tamén de territorio, máis que de territorio administrativo, de territorio habitable, ¿no? Es decir, a Mariña e o occidente de Asturias, ¿no? Un ámbito máis ou menos que moitos recorremos ou moitos femos semanalmente ou temos relacións pues, de pareja ou familiares ou demás, ¿no? Entonces, bueno, al volver Uxía un poquitín a Mariña, pues lo que traté de facer foi igual que fai Florentino, es decir, fichar os mellores, ¿no? Y pues directamente falei con Uxía, sobre todo porque, bueno, me parece que eu, despois de haber pasado, de haberte por unha época de estudios e de traballo fora, pues tamén volvín a vivir neste caso na Veiga, y sei lo bonito que é a zona rural e lo bonito que é vivir en marcos tan maravillosos como os que temos, pero tamén sei da dificultade de salir adelante fora de lo que son estándares laborales ou culturales ou de moitos estilos, ¿no? Entonces, propúxeme un poquitín el facer, dentro de lo que podía facer un pouco máis fácil a todo aquel que quixera desarrollar esa labor desde a día de hoy, desde un ámbito tamén pues, como el que vivís vosotros, o el que vivo eu, ¿no? Que al final non deixan de ser pues, pueblos que están fora dos circuitos ou dos grandes núcleos de población, dos grandes núcleos subvencionables, dos grandes consumidores a veces culturales, ¿no? Entonces, bueno, lo que nos planteamos de esa productora foi el directamente contactar con creadores y diseñar proyectos nos cuales ligásemos, en este caso pues era un traballo dirigido sobre todo al ámbito educativo y al traballo del galego de Asturias, porque casi non hai material editado, ¿no? en ese terreno. Si hai algún material literario tal, pero bueno, más que nada del ámbito educativo pues non había ningún, ¿no? Entonces quisemos un poquitín pues, facer ese traballo tamén pedagóxico, ¿no? Y foi contactar pues, con a parte musical, que sería Uxía, con a parte literaria, con cantidad de amigos poetas que escriben e que non viven da poesía, ¿no? Porque eso creo que é algo que tamén está claro, es decir, vivir de ciertas ramas artísticas é difícil, a veces tienes que combinarlo con otras cosas, ¿no? La mayoría de los casos. Y entonces lo que nos planteamos foi xuntar todo eso con unha parte tamén de diseño, que é outra rapaza de Ribadeo, que se chama Mónica Justo, y demostrar que al final se poden facer, por chamarlo de alguna manera, productos culturales desde os espacios nos que vivimos a día de hoy, interconectados pues, por traballos en red, podendo quedar puntualmente y exportarlos fora de aí, ¿no? Aprovechar tamén un pouco as novas tecnologías e traballar desta manera, ¿no? Sin ter que a veces estar en zonas urbanas donde nos parece que necesitamos todo eso. Cada vez hai máis xente, e bueno, antes lo falábamos con Uxía, ¿no? Que este periplo tamén nos vai levando a conocer outra xente que está aí, ou que vive dentro da propia Comuna do Barruzo, e que, bueno, nos sorprendemos, ¿no? Es decir, xente de países remotos que caen aquí, e que caen aquí precisamente querendo caer aquí,
¿no? Algo que moitos dos que están aquí queren marchar o máis rápido posible, e outra xente está vindo con unha conciencia de realmente saber que se quere instalar aquí, e que, bueno, que será fácil, será difícil, pero que, bueno, que isto tamén ten súa importancia, ¿no? E entonces todo este traballo que en principio se nos planteou, ou planteamos e planteou Xía, pois fomos un traballo de campo moi pouco convencional en cuanto a que non é un produto dunha gran editorial que che encarga algo que sabe que vai vender ou non vai vender, non, digamos, aquí non había nada fijo, e sobre todo o que femos foi patearnos lo que era el territorio, ¿no? Aunque eu máis ou menos tía un conocimiento por lo menos del territorio de Leonavia y sabía ciertas cosas que me gustaban, que me parecían interesantes, que son llamativas, igual que as que podedes ter aquí. Lo que foi que os propios creadores, os propios diseñadores, os propios músicos fosen a esos espacios e tamén, digamos, que ese proceso de creación se fose retroalimentando, visitando en sí esos espacios, non solo dándoles el material que había o que los visen por internet o creándose algo, ¿no? Quiero decir que hai unha cierta ficción, pero unha ficción a partir de espacios moi reales, ¿no? Lo que están aí, ¿no? Y bueno, a Comuna Alborrozo pues yo creo que está resultando bastante gratificante desde el punto de vista de respuesta de asente y sobre todo creo que está reactivando un poco, que era un poco lo que buscábamos también, ¿no? El alejarse de estereotipos súper pesimistas. Hoy estamos aquí 20 personas maravillosas y non fai falta a veces moito máis, que realmente con que chegas a un cierto sector que vai dirigido, si fésemos outras cousas moito máis sencillas, a lo mellor pues, tería moita máis venta, pero tampouco se trata de eso, trátase de que é un producto que ten un valor, ¿no? Un valor, aparte un valor económico, un valor de transformación ou de cambio, pretende que el que lo abra, lo lea, lo escuita, razone en función da edad tamén, de su condición moitas veces de vida, e está pensado desde o punto de vista familiar, non está pensado desde o punto de vista ni infantil, ni adulto, ni culto, ni inculto. Está pensado desde el punto de vista del ser humano que abra esto, lo escuite, lo lee, ¿no? Lo besa y cada uno genere su propia interpretación, pero algo muy claro, es decir, que el mundo rural, el ecologismo, la diversidad, un montón de cosas que están ahí y que son temáticas que ahora aparecerán en campaña electoral estos 2 meses y que nosotros tenemos aquí también reflejadas, ¿no? Es decir, que es un poquitín el volver a hacer, de ahí el término común, ¿no? El volver a hacer lo que se hacía antiguamente. Es decir, creo que cuando nos necesitábamos unos a otros para sacar trabajos colectivos, pues era de otra manera, y a día de hoy, como casi podemos hacer todo con un clic desde la casa, sin conocer al vecino de enfrente, pues ni a xente dos pueblos se conoce al mellor ni al que vive a 100 metros, ¿no? Entonces, yo creo que se pretende volver otra vez a reactivar eso, estamos trabajando a nivel de colectivos asociativos y de cosas así, para que a xente tamén volvamos a conocer o a conectar con otras asociaciones, con otros espacios que hay por ahí. Y bueno, espero que yo creo que el resultado, si lo catastis, os haya sido útil. Si no, pues bueno, recomiendo vos que lo sea. Y bueno, para mí fue un placer el volver y se le dar paso a Uxía, el ser capaz de convencer a Uxía que se metiese en un territorio totalmente, yo creo que más transgresor que si se metiese en el hardcore o en el heavy metal, porque bueno, podría ser más afín que a cuestión infantil, ¿no? Entonces decir, pero, ostras, pues porque é un reto, é dicir, alguén que ten xa un traballo, unha trayectoria, sobre todo desde un ámbito máis intelectualista, ¿no? Al mellor é difícil que dixera, ostras, porque isto pode verse. Eu creo que tamén está aí a importancia, de que el artista tampouco se autoetiquete a sí mismo e seña capaz de facer cultura desde cualquier formato que quiera facerlo. O sea, é posible. Entón, aí, para mí, a importancia de que Uxía se hubiera adentrado en isto, é dicir, non se hubiera posto como
como marco solo artístico el traballar con Marful, sino afrontar un proyecto como este y que sea un proyecto que poda ser digno tamén, ¿no? E importante e que poda quedar aí na posteridade. E nada, sin máis, vamos pasar ao xía e despois, bueno, pues, un pequeno coloquio, preguntas e lo que queráis. Cando o Abel me dice que si podo eu facer un libro disco que teña que ver coa fala e o naviega, eu evidentemente estábamos vivindo en Tapia de Casariego, Pierrot, a miña pequena Lua e eu, e claro, pareceu un regalo, porque xa levaba uns anos, moitos anos, que ninguén me encargaba algo tan grande. Moitos. Entón, bueno, valorei eu personalmente, pero logo fixenlle un codazo a Pierrot, que é o meu compañeiro, que é quen sabe de manejar os chimpófanos da grabación. E digo que isto é, xa o poño de primeiro, porque sin alguén que traballe en estudio non podemos hacer nada. Entonces, él tiña unha serie de aparatos caseros, cos que iba grabando cousas, e íbamos grabando cousas estes anos, pero, bueno, tamén o pensou, reflexionou, porque nós nos vimos diante de un proceso creativo que era de alta responsabilidade, porque íbamos hacia primeiro disco-libro nunha fala que non conocíamos, nun territorio que non conocíamos, ainda que sí, amén, bueno, claro, sabes, e os dous nunca fixemos nada que salira fora de casa, fixemos cousas que estaban na casa. Entón, pareceunos de alto risco, pero que a mellor era o momento para collerse realmente de ganchete e construir como parella de vida pois unha posibilidade de expansión da nosa creatividade. E aí nace o proceso creativo. Entonces, eso é o que vos veño a contar, que me parece máis interesante que calquer canción que tedes todas aquí. Entón, unha vez que apareceu eso, eu lle dixen, por un lado, a Sope, que me convertía de repente en unha figura, en un rol, por poñerte un nome, que nunca tivera, que era a dirección artística de pé a pá de un proxecto. E sempre quixen ser directora artística de algo, a mí me encantaba, hai algo que me falta por facer, e é ser a directora artística de un espectáculo inteiro. E non para que cante eu, sino para leválo desde abaixo. Entonces, dentro de min había moitos nervios, porque tiña que entenderme con él, tiña que entenderme con unha diseñadora que ainda non tiñamos, tiña que entenderme coa central de folk, que foi quen o imprimiu, e tiña que entenderme encima con un compañeiro que eu estaba na casa todos os días e completamente non tocaba nada o café. Entón, como non sabía quen era a persona que iba a facer os debuxos, pois dixen eu, bueno, primeira mes de febreiro, aí empezamos, creo que comecei o 1 de febreiro, a quen podo chamar para que me diga quen pode ser a diseñadora? Pois a unha das enciclopedias que me ven axudando todos estes anos, que é aquel. É dicir, aquel home, pois levo feito preguntas moi importantes da miña vida e máis ten solucionado. Entón me dixo, mira, vou a Vilaronte, vou che dar este libro de unha tal Mónica Justo, que acaba de facer un libro con un compañero en Ribadeo. Entón nos ponemos ali, tal, váleme. Ben, entón houve que conocer a Mónica e empezamos a ver, e eu e Mónica, un viaxe por Occidente, porque a Mónica non conocía nada, recuadremos que te vou cruzar pouco. Entón empezamos, fomos a Sestelo, a varios lugares, os tres, a conocernos, a que Mónica había cousas que do Occidente, porque a miña idea era que tuveran
os dibuxos tuveran que ver con algúns detalles patrimoniais do Occidente ou con inspiración poética paisasística do Occidente asturiano. Entón, eso estuvemos facendo, non sei, 2 meses, 3, o mellor. Uns paseos, ela iba tomando notas e eu tamén, porque eu eses paseos e con que nos iba contando. Pois isto aquí en Sestelo hai un orfanato, pois este orfanato para mí era información posible para meter dentro das cancións. Entón, fixemos como o noso pequeno viaxe investigador. En casa Pierre esperaba a que eu mandara melodías solamente e letras. Entón as letras tamén me díxome a ver que a parte das miñas que estaba guai meter alguna das poetas da zona. Entón foime pasando libros e máis libros, e chegaban a casa que semanalmente libros e poetas e tal. E eu, sinceramente, sempre pensei, está ben, pero isto é moi pesimista. Claro, a poesía, encontrar a poesía musical non é fácil, non? Eu iba a melodizar, non era fácil, bueno, pero atopamos aí 4 personas, que son Belén Rico, Héctor Acebo, que agora está en Bolivia, que máis Arturo Álvarez e Quique Rosíos, que é moi coñecido. E atopei. Entón, iba melodizando as letras esas a medida que eu andaba na furgoneta por Occidente. Iba a Tapia a comprar, levaba a nena ao cole, e aínda que sí, nese momento que tes que estar construindo, te relacionas con outra especie, pero dentro de ti solo hai melodías e tal, podes incluso falar co veciño, pero que xa non estás aí. Cando o veciño fala contigo, tú dices, esa palabra me pode valer para isto, ou esa imaxe que me acabas de decir me pode valer para isto. É dicir, eu sentíme un ano aí na noria esta, non? Entón, creo que eso é a parte creativa que nos une a casi todos os creadores que estamos, pues eso, creando estamos no útero creativo de un poema, de unha escultura ou dunha pintura do que se me estás aí, non? Entón, bueno, eu levaba moitos anos, traballei con Casigueiro e tal, moitos anos, eu todavía traballando con xente que se dedica a plástica e de algo que me apasiona completamente. Ademais, creo que bezo por tengo que decirles aquí que son auténtica admiradora de que construye algo coas maus, non? Unha pintura coas maus. Levo toda a vida cerca, eu non sei facer nada. Incluso creo que me atrevo a facer unha flor, será por eso. Entón, tiñamos unha serie de cancións, Pierre e eu, como apartadas. Non sabíamos que utilidade darlle, non? Entón, aí fiz unha caixinha e digo, bueno, estas pezas vamos a deixalas aquí guardadas e tal, pues cambiamos a letra, ponemos outra, tal. E logo tiñamos estas melodías tiñamos estas letras destes poetas. E fun creando melodías e letras a medida que iba pasando o tempo. Vou a ir unha por unha, pois son 10, e como teño normalmente cando facemos esta presentación para nenos vamos por un lado, pero hoxe creo que é importante ir por outro. Consciente do que acaba de decir él, que para nós era importante levantar, ensalzar o mundo rural desde o punto de vista de un lugar onde hai recursos naturais e onde están os recursos naturais necesarios para vivir. Es decir, a xente da cidade come gracias a que existe unha ruralidade, senón non comería, etc. E non que as modas veñen da cidade, sempre houve un feedback. Sempre houve un feedback. Isto non o estou inventando eu, houve un feedback na música, na arte. Entón, eu eso tiña moi claro na cabeza, non? E cada vez que veía algo en Occidente interesante, pois me parecía tan importante como outra viaxe a calquer outro lugar, non? Por mí podría estar me da igual, en Sudáfrica, es que me daba igual,
pois, o occidente de Asturias, era, intentaba ver poesía na paisaxe, non? A primeira canción, o resultado final foron, os resultados finais foron 10 cancións que van correlacionar a un ser, porque a Comuna do Barruzo, acordan perfectamente cando intentamos ponerlle un nombre, porque ponerlle un nombre ao libro non é nada fácil como ponerlle, creo que incluso é máis fácil a un disco, a este libro pasámoslo tal. Entón, eu tiña moi claro da comuna, porque na miña falacia de vivir me encantaría realmente morrer nunha comuna. Xa non, agora é moi difícil vivir, pero mellor chegar a vivir con os vellos nunha comuna, pois era a miña utopía, non? E a vida comunitaria pareceme, pois, o que comentaba antes a ver, non queda outra, non? Mais como está o planeta. Pero, claro, chegamos a pensar, pero de que? Comuna de que? Non? Entón, claro, demos aí a 20.000 palabras hasta que había unha que eu decía, porque aquí decimos, e él tamén decía, e o occidente era o Barruzo, e claro, non estaremos nós cheos de Barruzo, non? Aquí as gotas. Entón, todos estes meus pensares os iba pasando a Mónica. Realmente, o traballo con Mónica foi dos máis difíciles que eu tive con un diseñador moi complexo, e iso non é malo, digo que foi complexo, e iso me levou tamén a aprender outras cousas. Non é porque fose muller, nada, simplemente que foi complexo, porque eu viña de traballar con moitos e para Mónica era o segundo libro, e iso tamén para ela era unha responsabilidade. O segundo libro pero que realmente firmaba ela, o outro foi confirmado, non? E foi moi complexo, pero a súa complexidade que deu unha boa espiral de todo isto. Entón, a primeira canción marca completamente o libro, chamase A Nena Pisquela, e a Nena Pisquela, pois según Héctor Acebo, pois Pisquela é o nombre de unha muller delgada en Santiso de Abres. Digo que marca completamente o libro porque é o que máis lle gusta aos nenos, A Nena Pisquela. E a letra é moi soñadora, a letra de Héctor é moi esperanzadora. Entón, como musicar esa canción? Pois aí fun a algo que nos sona moitísimo a Pierrotti e a min, que son os dibujos animados de Miyazaki. Non sei se vos sona Totoro, El viaje a Chihiro, Masponio, creo que nos encanta, desde fai moitos. Eu fai o mellor 7 anos ou 8 que sigo a este. Entón, lle decía que eu non sei nada de tocar instrumentos, vagamente toco esta guitarra, pero sabía que o sonido era como as bandas sonoras de Miyazaki, non? Ese sonido feliz e que parece que estás escoitando sempre pásaros, non? Pasariños no campo. Entón, A Nena Pisquela foi por aí, por ese sonido de banda sonora, ¿no? De Miyazaki. E ademais fala dos soños, e Héctor fala da posibilidade dos soños. Entonces, Mónica colleu unha foto miña que tiña eu, puxolle un verme, un pásaro, cometas, vacas, o Febe, que non apareceu, estoy dicen tú tes que meter o Febe, porque iso foi o que eu fixe neste libro, dirixir incluso as ilustracións. Tens que meter o Febe, que sin o Febe non nos íbamos a relacionar, non? Ou por lo menos relacionaríamos de outra maneira. E entonces pois fixo esta Nena Pisquela con unha sombrilla que logo no final é esta, non? Se utilizou
as dúas. Logo, o seguinte dibuixo é moi curioso. Este dibuixo ten que ver co... A verdade que foi unha alegría cando hicimos este dibuixo, verdad? Nos gustou moito cando nos mandou o dibuixo, porque tamén das cousas que tiñamos claro que tiña que aparecer no libro son as casas indianas de Boal, ou as casas indianas de Castropol, ou as casas indianas que había na zona, non? E entón, ela decidiu meter as casas indianas aí neste barco e corresponde a unha canción que se chama Isla dos Ventos. Ben, nós non tiñamos, nos primeiros entregamos todas as músicas que fomos entregando unha vez que estiveron, e hai alguna que non lle entregamos porque non sabíamos que ofrecer. Entón, imaginaremos, de 10 cancións, ao mellor lle entregamos 6 músicas e as outras 4 obtuvo que esperar. Pero mentras íamos facer unha cousa e a outra. Me seguides, son sempre. Entón apareceu isto como unha canción dun amigo de Pierrot, porque hai un amigo de Pierrot moi importante en Bretaña para nós, que fixo un proxecto preciosísimo cos nenos, porque ele vai aos institutos, non? A enseñarles a compoñer cancións. Eu estou sempre moi atenta a todo o que fai Nico, porque isto me parece maravilloso, que vai ao instituto a enseñar a fazer cancións e durante un ano pois fan varias cancións que ele logo grava e os rapaces pois todos contentos, non? Entón Nico tiña unha canción que se chamaba Les Enfants de l'Île d'Ivan, é dicir, os nenos da Illa dos Ventos, non? Mandounos a canción, e claro, cambiamos de toda a letra, porque non menos o estribillo, e puxémoslo de francesa ao nariego, non? Outra das cousas que lle propuse a Mónica é que tiña que aparecer unha balea no libro. E esta balea, bueno, balea, que non teño por que contar con a balea, todo mundo sabemos que ten que aparecer unha balea nunha comuna como esta, non? Estamos aquí, que si nesta, o porto de, que? O porto de Cangas. De Nois. Moraz, o de Nois, o de Rinlo, e en la ciudad asturiana igual. Entón aparece esta balea e tiña eu afortunadamente unha canción que compuxen coas Ericas e Peluxes, que é un grupo de mulleres que nos juntamos en Río dos Xoves para compoñer cancións. Aquí temos a Clara e tal, e tiñamos, verdad, tiñamos esta canción que falaba da balea. Digo, ostras, pois isto vou a pedirlles permiso porque isto vai tal cual, vai perfecto. Entón cantou na Pierrot e xuntámola con un home que toca o sitar de Moscos, que realmente sempre decimos que é o griot, digamos que é o gurú deste libro, ainda que ele solamente ten o seu sitar, pero o que vive na montaña desde fai casi de Madrid a vivir na Bobia e leva ali pois máis de 15 anos, non? E entón por eso metimos a balea, e o da balea pois sempre funciona tamén moi ben para todos, ese animal que nos vai tamén dicindo o grande, o fortes que somos e o pequeniño que somos, non? Elas son tan fortes que tamén son pois todo o contrario, non? Ese rollo da dicotomía e dos espellos que temos. Este ser levounos moito tempo, porque unha vez que casi fixo todos os seres, estou non poñendo como número 4, mas foi dos últimos que nos entregou Mónica, porque Mónica foi facendo seres a medida que tal, e un día tuvemos unha moi forte discusión. Isto forma parte do proceso creativo de maneira normal. E unha forte discusión, porque todos os seres eran moi guais, e eran moi bonitos, e moi delgados, e moi preciosos. E eu, claro, se acabou, non quero máis seres delgados, ni bonitos, ni preciosos. É dicir, aquí temen que aparecer personas gordas, con gafas, e con deficiencia tamén, e con unha discapacidade. Bueno, tía, tal, digo, xa, tía, tal, vale, pues de alguma maneira ten que parecer isto, porque estamos falando de que en Tapia de Casariego existe
O Colexio Edes da Fundación Edes, que é un dos máis importantes de todo o Cantábrico en diversidade funcional. Iso ten que aparecer de alguma maneira, non? E ademais está, creo que todas as empresas do Occidente Asturiano están dándolle pasta ao Colegio Edes. A Cena Baile da Veiga está a 5.000 personas. Non nos podemos olvidar desta, xa de maneira humana non nos podemos olvidar desto, pero pensando que o proxecto do territorio non tal. Entón, contolle que outro día nunha praia vin a unha nena que era baixa, enana, e que se movía de unha maneira espectacular polas rochas, e que ela quedou mirando para mí, e eu quedei mirando para ela, e ela quedou mirando para a lúa, e eu quedei mirando para ela, e fome moi impactada. Entón, Mónica díxome que esa nena era a súa sobrinha. Entón dixe, pois chama a tua irmá e fala con tua sobrinha a ver se pode aparecer neste libro, porque para ela é moi importante no futuro, non? Salir nun libro como este con todos os problemas que pode haber nun colexio para relacionarse con unha nena nana. Non somos tan guais, tan buenos. Entón, claro, Elena quedou evidentemente flipada, vou salir no libro, e aí está, que deu a presentación con un orgullo e unha cousa, e además é exactamente esta, non? E Elena era responsable un pouco de limpiar todos os plásticos das fontes, do mar, e un pouco é a que leva a canción dos plásticos, e bueno, e xa lle puxo aí, neste caso Mónica, pois a ponte de Navia e a celulosa. Esta é para min unha das maravillas que fixo Mónica, encanta moito. Bueno, eu son fan do ser das servas, non? E isto pertenecía a Quique Rosíos, que era o poeta que escribeu sobre as servas, o Vais ver, é un poema precioso. Musicalmente, Pierre levou por un ragtime, así unha cousa moi simple, unha das cancións máis simples que ten o disco. E, bueno, e Mónica, sempre lle gustou moito os rolos, me dixo, e todos os rolos de erva que había polo occidente, que estaban mirando o mar e tal. E tamén creo que Mónica non ten moito... A mí o que máis me gustou de Mónica é que ten moito... Non sei, tú que pensas, pero ten non sei, como un talento para o movimento, non? Para o movimento do corpo, non? En principio non é que iba a ser un ser por cada canción, se convertiu todo o libro en un ser por canción, pero eu vinlle que a min gustaba moito como ela dibuxaba as personas, e como ela se inventaba personas. Entón, na metade do proxecto tiramos por aí. Bueno, vamos a tirar esta parte do traballo, pero vamos ir por facer un ser por cada canción. Este é o ser do mundo de ervas. Este tamén é moi especial porque saleu da mesma conversación que vos conto de Elena, da enana, saleu este ser, non? Quería que estuvera presente tamén un pouco Cabo Verde. Bueno, tamén a Verde é a única zona de Galicia onde ves negros, e do occidente de Asturias, realmente só hai negros en Burela. Andes por onde andes, tú non ves negros, non? Vale, te vas a París, sí, te vas a Lisboa, evidentemente, e a Barcelona tamén, pero en Galicia tú non ves negros, e unha nación de Asturias tampouco, entón, eso é... En Coruña sí. En Coruña sí, pois me alegro tamén, porque non o sabía. Tamén fai moito que non vou a Coruña. No meu barrio. Así. Senegales, o mellor, non? De todo, de todo África, xa non sabes cales son. E tamén Tapia é un dos primeiros lugares de España, Tapia de Casareo, onde chegou o maíz, que lle chaman, porque o marqués de Casariego trouxo met de América e foi dos primeiros lugares onde plantaron o
Marqués de Casillero que estaba casado con alguén de Mondoñedo, con outra duquesa de Mondoñedo. Entón plantaron primeiro en Tapia, Casillero, e logo plantaron en Mondoñedo. Entón, hai unha chegada ao maíz e cando o maíz estaba cos fabas, ese momento que o maíz estaba coas fabas. Entón, de aí nace el Dicotín, que el Dicotín é unha canción... Sí, bueno, é algo popular, ¿no? Que será como unha especie de juego que se fai con os nenos, ¿no? Con fabas. Era como adivinar cuántas fabas tía na mano se la viola, aquí tamén era unha canción infantil que a veces se utilizaba, ¿no? Cambiando versos ou lo que sea, pero era como tratando de adivinar cuántas fabas tías unha mano, algo moi simple, pero... E é unha canción que Pierre convertiu en algo así máis dance, non? Non sei se dance, non sei se decir dance, porque, bueno, digamos que non tiramos por ningún género musical en concreto. Cada canción sona, es decir, a primeira, pues vale ese punto de Miyazaki, pero a Isla dos Ventos é un reggae, a Luz das Parades está máis próximo de Diana Ross que de outro lugar, o da Balea, con un sitar sona máis a, bueno, algo máis de world music, ok, vale. E o Dicotín, pois, ten ese punto máis de cando bailábamos nas discotecas. Eu creo que os pais dos 70, sí, os pais que tenían 40 anos, os montan máis. Logo, isto foi algo curioso, un ser curioso. Pensábamos en oscos, ¿no? Pensábamos nesa vegetación tan autóctona, ¿no? Entón, fixo este ser, Mónica, con un platillo. Pero non habíase que fixemos a Pierrota, miña pequena e eu, un día paramos en Santiago xunto de Pablo Carpintero, que é un tipo que construye instrumentos, e para comprar unha pandereta para as ericas, unha pandereta destas que non sona moito, non? E cando chegamos vimos un instrumento rarísimo ali colgado e digo, isto que é? E dice, pues, como conoces tú que vives ali, que non aceptas piano? Digo, non. Pois é unha toba, unha corteza de castiñeiro enrolada e que non sei moi ben o que lle ponían, era como unha trompa que fai había xente que construía tobas máis pequenas e outras tobas gigantes. Entón, diseñamos que nos cambiaron un platillo para a toba e intentamos ir a Oscos a facer unha tamén para meter dentro da canción, pero bueno, non foi posible, non atopamos a xente que a fixera, non? E entón esta canción chamase A Toba, esta compuse enteiramente, teñolle moito cariño, porque costoume moito compoñer esta peza, pero moitísimo, e recordo que fixen moitos bucles con ela na furgoneta, moitísimos, porque eu quería que sonara un pouco, que tivera un pouco de filosofía zen, non? Pois eso, poder ensinar aos nenos que con ir á praia, meter os pés na agua, xa tes un xogo, que con andar un pouco na area ou na terra tamén podes xogar, non? Sacar un pouco todos os aparellos electrónicos e os xoguetes e tal e comezar a xogar coa natureza, non? E aí me perdí nese mundo. E logo despois Pierre puxolle moito a Pierrot, puxolle moito este, como se chama, Mike Oldfield, sobre todo os primeiros discos, porque bebeu moito de Mike Oldfield. Entonces, pois eso, se atreveu ali a meter unhas percusións curiosas. Todo hai que decilo que nós fixemos este disco a primeira vez que eu fago o disco de unha maneira tan artesanal. En nos discos pasados sempre fui a un estudio, paguei. Entón, bueno, pues a vida me levou a un estudio pequeno que montamos no fallado da casa onde vivíamos e entón ali pues íbamos grabando
co que tiñamos, porque hasta tampouco tiñamos grandes micrófonos como podría ter un estudio e tal, non? Pero eu aprendí moito nesta grabación porque me di conta que ao final, como en todo, é unha cuestión de oído. Se tes un bon oído e unha boa vista, eu creo que da igual como pintes a parede e o tal, non? Porque con moi pouca cousa sacamos un bon sonido de producción. É certo que tamén nos levamos a un estudio profesional, a Friol, para facer unha limpieza, e é moi lindo que fóramos a Friol porque nos fomos tamén ao quinto pino a xunto de Arturo Vaquero, que ten ali un macro estudio entre Carballos e a beira dun río e ali super solitario, non? Para facer o que se chama masterización. Esta foi, pois eso, outra. Aquí está a balaustrada de Castropol. Esta é unha canción que leva comigo moitos anos e que nunca tuvo salida, entón cambiei parte da letra e aproveiteina para este proxecto. Ten moito que ver con Maruxa Mayo a canción, porque me apetecía tamén meter a Maruxa Mayo entre Avilés e Viveiro. Bueno, se estás entre Avilés e Viveiro non baches isto, non? Ou eso imaginei eu que andarías isto. E quedou pois unha canción máis de pop rock, sí, unha canción máis de pop rock, e Mónica fixo este espantallo maravilloso que se inspirou, como ela di, pois eso, na balaustrada de Castropol, na visita a Sestelo, porque había ese Sestelo, esta silla e esta mesa, e tamén, bueno, cousas que dice a canción. Entón, chegamos hasta aí a esta canción número 8 e non tiñamos máis, dixemos, tuvemos tamén un baixón creativo, que facemos? Claro, caíanos de queixón que nos tiñamos que dedicar unha canción á filla, nos caía de queixón, que eso tiña que estar de unha maneira natural metido, pero non sabíamos como. A filla e a todos os seus colegas, os seus amigos de eles, non? Entón, Pierrot tiña ali unhas grabacións antiguas que lle mandou unha vez ao seu primo, un regalo, bueno, ao final cambiamos. Esta é Lúa, non? E claro, esta foi tamén outra das broncas, en plan, se vai Elena, ten que ir Lúa. Entón, pois, bueno, me dixo, pásame 10 fotos de Lúa e sabes o que fago eu e tal, e fixo esta preciosidade. E entón, foi antes, neste caso, foi antes isto que a canción. Entón, a partir de aquí fixemos a canción realmente, non? Entón, digamos que toda a canción é unha conversación de Pierrot comigo, en plan de preguntas, non? Como se eu fago preguntas e ele contesta o que lle dá a gana. Esa é a canción, non? Dime por que... non me acordo, bueno, xa cando collades o libro, pero... Tiñamos claro que tiñamos que meter algo que viñera do mundo científico, porque ele ve constantemente cousas de física e química e de YouTube. E entón, que fora el por o seu rollo e eu por o meu, non? Pois eu le digo, por exemplo, existe en algún sitio un silencio total? E ele me dice, sí, derriba da Lúa. Pois digolle eu, como pouco cientista que soy, máis espiritualista, pois oín decir que nunca fomos á Lúa. E dice, pois sí, pisarna, e foi Pete Conrad que dixo na Lúa Yupi. E a partir de aí vai toda a conversación. E no medio desto, pois collimos a pequena, puxemos la diante do micro e intentamos que participara como idea. O caso é que pois que o fixo moi ben, porque sabíamos que iba a ser unha boa idea, porque a nosa pequena non ter unha visualización, non traballar cos ollos da mesma maneira que traballamos nós. Isto é super desarrollado, entón ten unha afinación de 440 perfecta. Entonces, as súas tomas foron afinadamente perfectas. Logo, houve que escoller os cachos que máis nos gustaron, non? E
Y entonces este é o número 9. E este é o último. E o último, pois foi moi lindo tamén traballar o último porque foi unha biblioteca de Figueiras, que ali é unha biblioteca moi interesante. Bueno, a de Figueiras, a de Castropol e a da Veiga son espectaculares. Entón ali atopei un libro infantil que falaba de animales mitolóxicos do Occidente. E entón salía o Colobrón, que é o dragón, salía Azúcaras, contáchesme tú a historia de Azúcaras, non? Como a mina, como que vivían dentro de as minas, eran seres que aparecían cuando se trataba de buscar oro e demás, pues eran seres mitológicos que protegían, digamos, eso. E logo tamén está o home marín, que está nunha cova de tapia, que aparece nunha cova de tapia. Entón, eses animales mitolóxicos collinos, metimos no peto, digo, isto non me pode servir. E fai anos tuve outra conversación aquí co Frentero Ilustrado, que non se acordará, pero digo, porque xa que estás así, xa te digo, fai anos, recordo que tivemos unha conversa, non sei se foi a Antunes, que fixera unha nana curiosa, que a ti te parecera curiosa, Antunes. Tú non recordas isto, pero sí, unha nana que fixera o brasileiro este. E eu me quedei con ese punto de, unha nana curiosa, tal, me quedei con esa conversa, recuperei esa conversa, collín os seres mitolóxicos, collín a palabra roxón, que me gusta muchísimo, do meu roxón, ainda que entón fui facendo unha nana básica, porque encima viña de non sei cantos anos de cursos de nana. Entón fixe unha nana básica que lle pasei a Pierre e el xa meteu máis surrealismo imposible, porque a nana convirteuse en, si pasa algo, si chega encantada, por exemplo, tú durme meu roxón, si ven o Colobrón, da igual, tú durme meu roxón, si ladra un calcín, da igual, tú durme meu roxón, si hai un estúpido, da igual, tú durme meu roxón, que ven un meteorito, tú durme meu roxón, que a orquesta non se vai, dorme meu roxón. Entón, o que se lle ocurriu a Pierre, que a cada peligro, a cada sonido peligroso, meter directamente o sonido. Bueno, no caso de meteorito non, pero no caso de un estúpido, pum, meteu un estúpido. Unhas campanas, plum, meteu unhas campanas. A orquesta que non se vai, meteu unha orquesta, é dicir, no medio de unha nana meteu esa serie de sonidos que estamos moi que temos ao lado, ou incluso metimos o vento que había nese momento que sonaba nese momento na casa, sonidos naturales incluso da casa, e esa é a nana. E logo, outra cosa que se lle ocurreu, que isto foi moi gracioso, porque o compartimos con Abel, era acabouse o disco, temos acabado, eu creo que acabamos. Pois sube tal, que isto estaba no callado, sube que vamos a facer o lazo final, digo, qual é o lazo final? Cheguei e vexo, tiñamos o fallado unha cama, vexo unha cama feita, coa colcha e a sábana aberta, e un micrófono de xunfo. Dixen isto que tú agora te metes, faz o sonido da sábana, eu tamén me meto, e digo, se acaba el disco. Eu tamén me meto, con todo o sonido que facemos, entonces eu te pregunto, dorme? E tú dices, creo que sí. Porque eso é o que facíamos sempre con Luma, todas as noches de 5 anos. Entón reproducimos a estampa, e claro, podes escoitar a sábana, e tus papás dicindo, dormes, tal. E iso queda grabado. Pasan uns minutos e nós queríamos que aparecera a súa filla. De alguma maneira, xa que estamos con este libro familiar, pois que aparezan outro. Entón pasan uns minutos e veo bueno, conta, porque aí non está veo. Sí, bueno, que a veces cando queres facer as cosas e tal, forzarlas, é cando peor se dá. E entón, claro, tía que ir a nena e ao final
porque é algo que pasa aos que tenéis fillos, sabéis, o que decir, a veces quitaste con elos e tal, e dices, ostras, va, está dormido. Entonces, dices, me la juego o no? Quedo a dormir aquí toda la noche, y dices, vou para a cama e dormar. Pues claro, hai veces que dices, pues vou intentarlo. E móveste e faiche, me cago en 2 horas para isto e tal. Entón, claro, é iso, non? Entón, basicamente, deixas a pista pasar, puta xente, al mellor ni non chegou a tal. Entón, se o deixas aí, al mellor al minuto, esa realidad, é dicir, tú tentas salir da cama e che dice, non teño, e se mira, a nena, só tens que decir, non teño sono, de 3 anos agora. Lo decías normal sería, pero nada. Y venga, debemos estar 20 minutos y tratando de ir por otro lado, volver a no sé qué. Bueno, al final a ti para coger una carraca que había por ahí. Una carraca y aparece. Una carraca. Yo, ¿qué tal? Y así rematamos. Y... bien, entonces acabó todo esto. Metímoslo a fritir. 2000. Voltase para atrás. Claro, ahora vender. Eu teño que decir que, bueno, como estamos en confianza, ele está aquí, claro, este encargo non veo de ningún concello, veo de unha persona. Oxe, dixen, sempre me gusta contarlo, porque creo que hai que saber que existe xente así. Oxe, dixen, este traballo costa tanto, pola miña parte, pola parte del piel, que cando acabamos o recibimos na mão, en billetes de 500. Sí, además eso es verdad, ¿eh? Es verdad que los 2.500 es un proceso también interesante porque después, a ver, casualmente, bueno, pues al final, en ese billetes de 5, pues fueron billetes de 500, ¿no? Y doy a pie, y entonces, digo unos días, no sé qué, vuelvo para casa y digo, díceme, bueno, fui al estanco, un estanco, en una casa que al final pasa carretera, ten ali pues, produtos, lo que sea, e vende tabaco. E entón, claro, chego lle para ali, iba a comprar non sei que, un poquito de tabaco, claro, chego lle, pues, aquel mal de los cuartos e tal, foi para ali, pues, mira, el billete 500. Pues claro, para estar que xe, hostia, pero vamos a ver bien. O sea, aparentemente xa debe ser un pouco extravagante este idioma, como lo manejas. Apareces aquí, non 20 entran a salir con el coche y aparece un billete de 500, o sea, a ver, todo el mundo piensa que te has metido la droga ahora mismo. Tenemos un problema. Por favor, intenta para que gasolineras en otros lados, fai lo que sé, porque tal. Y siempre estamos con esa historia de los billetes de 500, ¿no? Y a partir de ahí empezó a llamarme cariñosamente Tony. Claro, te cambiamos el nombre, Tony Montana. Tony Montana, ¿no? Alguien que maneja tal, y tenemos esa historia que, bueno, creo que tamén é unha anécdota que nos uniu. E entón, ese foi así o final, e agora pues, o feedback, ¿no? Que de vez en cando, pues, bueno, encontras un neno ou unha nena do occidente que se sabe as cancións, ou que, bueno, sobre todo, bueno, pues, que se dicen, ¿no? E logo, para ir expandindo máis, pois decidimos, bueno, xa que fixemos isto e aprendimos moito con isto, pois vamos a facer os nosos videoclips tamén, porque non temos ni idea, pero ni idea, pero vamos a facelo tamén para que corra un pouco o libro. E entón, antes de ver os videoclips, que son dous pequeniños, pois se queres facer alguna pregunta, pero bueno, era máis que nada decirvos eso, que eu estou encantada de poder falar deste proceso creativo. Creo que é a primeira vez que conto todo isto, porque cando presentas o libro realmente pues, casi sempre son nenos e contas un pouco a historia dos seres que tens, ¿no? Un pouco dentro da historia, pero creo que estou moi agradecida a que nos chamarades para contar isto, ¿no? Porque ao final é un libro, pero podría ser unha banda deseñada, podría ser cualquier cousa, ¿no? O importante é que nos quisemos cambiar un pouco o mundo a través da arte e con esta, e que sobre todo que a fala que eu polo que vexo cando estou ali se fala
nas casas, non? E hai cantos concellos, 18 con 18 escolas onde se está levando isto para adiante, non? E iso é para nós pues, o mellor regalo, non? Que se poda cantar un pouco na fala, non? E se tens alguma preguntiña, pois... Canto tempo durou en total? En total, eu empecé a pensar o 1 de febreiro e o 8 de octubre se meteu en fábrica, porque necesitas como uns 2 meses de fabricación antes. Sabíamos que queríamos sacar en Natal, debeu salir o 10 ou o 12 de diciembre. Sí, bueno, un ano, pero... Sí, neso. Ainda que fixeras outras cousas, estabas neso. E Pierre grabou uno, o de Pierre foi máis, porque este é así tipo galgo. Entón, pois empezou o 1 de agosto e acabou uno a grabación do que o disco o 1 de agosto e acabou uno o 12 de septiembre. Pero bueno, sin horas xa, sabes, prefiro traballar así, que eu son máis de traballo un pouco, deixo, sabes, sin horas, non existían as horas, sabes. Expectativas dun segundo libro? Sí, totalmente, estamos xa no segundo libro, o que pasa é que vamos máis lentos. Pero estamos nun segundo libro diferente, porque está tendo moito bla bla na Pisquela. Entón, aí empezamos a pensar, xa con outro diseñador tamén e tal, algo máis que tuvera que ver coa Nena Pisquela solamente. Bueno, ainda estamos aí, non? Sí, bueno, planteóse outra anécdota, porque ao final eu creo que foi un proceso moi anárquico desde o punto de vista eu creo que foi un proceso ingenuo por a parte de todos, por lo bueno que ten a ingenuidade, al final, un proceso moi dar todo o que podes con poucos medios, a partir de aí isto é o que hai, si podemos facerlo, fémoslo, si non. E entonces, como decía antes, sí, foi un proceso en el cual, como todo proceso creativo, hai unha cosa moi, tú ves hasta el final e dices, ostras, vaya pasada, quero dedicarme a facer isto. Claro, hai un coste económico, e agora parte do coste económico hai un coste vital, que decir, porque eso absórbete, levante un tempo tal, generas tensións, porque a lo mellor nos conocemos genial de salir por aí a tomarnos de redes, pero somos capaces de, e xa sábelo, en procesos grupales, eu tuve en algún tamén, e al final todos temos, digo, non quero chamarlle así, non, azul non, como íbamos poñer isto, así se fai isto, non estou de acordo. Entonces, claro, hai que ser capaz de... E eu asumí un pouco esa idea de facer, o sea, del hecho de productor ejecutivo, pero sin haberme metido tampouco nunca en ese berenjenal. Es decir, que foi algo totalmente tamén novo e que se generou unha serie de problemáticas que al final hubo que resolver, e se resolveron para que chegase aí. E despois, claro, como dices, sí, o sea, Pierre traballou de maneira intensiva e obsesiva, creo que como cualquier productor musical, al final, creo que é lo que ten que facer, o sea, eu teño tamén outro amigo que se dedica un pouco a ello, al tema de audios e al tema da grabación, de estudios e tal, máis que a mellor a facer tal, e é xente que funciona así. Cuando va a mezclar un disco tiene que pasarse un porrao de horas volvendo a repetir a máis mínima menudez que para el común dos mortales non ten ningún sentido, pero para ele era todo en ese momento, ¿no? Entonces, claro, é un proceso super obsesivo e eu comento yo sempre, o sea, vamos ter que deixar unha serie de meses porque engordache unha serie de kilos, tu salud vese deteriorada mental e físicamente e non quero ser responsable de que isto pase factura. Entón sempre digo, mira, ahora tens uns meses para desintoxicarte, ir a facer ejercicio, tal, e cando volvamos a meternos outra vez, volvese, porque claro, un proceso
para que sea bueno, ten que ser un proceso obsesivo. Hai que tamén a veces... Sí, nunca se... claro. É dicir, eu creo que é algo que non se sabe, non? No que o mundo normal, as horas que pasan o produtor musical no estudio. Pero es que non te podes nin imaginar, non? O outro día, porque claro, se oír, logo tens que descansar o oído, porque o que oíches o outro día, aquelo tal, limpar os sonidos, e que eu moitas veces digo, unha pena que os nenos, por exemplo, que non teñan ese tipo de educación, non? Que non vexan como funciona un estudio de grabación, porque é de chinos, por decir algo, non? Todo o proceso é de chinos, e son moitas horas, porque eu veño un pouco do anterior, e logo gravar tamén é outro mundo. Gravar, entrar en cantar para gravar é outro mundo tremendo, terrible. Bueno, logo tivemos todos un handicap aquí, que nos era no mes de agosto e había que gravar en agosto, porque a isto tiña un tempo, debe que mandalo a fábrica. Entón, no mes de agosto estábamos músicos, pues de gira, os músicos que necesitábamos, de gira, fora do país, ese problema de moitos músicos de escola de música que están totalmente secuestrados na escola de música, non tenen tempo para nada máis. Entón nos vimos sin músicos. Entón, moitas das cousas, bueno, as fixo el porque non había músicos. E ou botabas a man, por exemplo, vamos a chamar a un alemán que dá clases de guitarra clásica aquí en Castropol, boísimo, estaba en Alemania, outro non sei que. Bueno, pois ao final de violíns chamamos aquí en Fariña, oye, mira, te enviamos a canción, mete tú os violíns, e Rosa Cedrón pasaba pola autovía, como que dixo, digo, párate aquí, que aquí necesitamos un violonchelo, non? E así, moitas das cousas fixémolas así. Pero, bueno, a maior parte das cousas fixo el, e se non hai unha guitarra clásica, pois metemos outra cousa, sabes? Non tivemos ningún tipo de escrúpulos de variar, cambiar o que tiñas de idea inicial. No sé si los primeros vídeos y eso. Vale. No sé cómo se puede abrir. No sé. ¿El universo pasa ahí? ¿Directamente? Non está o... no. Pois el botón de... ¿No está ahora acá? Están en YouTube. Sí, están en YouTube. Oye, esa comuna de Barruzo y estamos todos en YouTube. Sí. No sé. No tengo ni idea. No. Hagas que ponemos así como en una televisión. ¿Sabes? Pues nada, mirámoslo na casa. YouTube, Comuna do Barruzo, e xa está. Moitísimas gracias a todos. Gracias por su presencia. Tedes os libros aí, se alguén ten interés. Bueno, ahí, ya se ve. ¿Ah, sí? Claro.
Seguirei sendo unha nena isquela. Pois nenos son os medos, pois nenos son os ollos, son e ser e todo o que soño todo. Pois nenos son os medos, pois nenos son os ollos, son e ser e todo o que soño todo. Vamos a andar, esta naturaleza nos da. Somos daqui, estamos prontos, a cualquier cosa podemos jugar.